O Concello de Ribeira presenta un novo punto limpo móvil que percorrerá as parroquias do municipio co obxectivo de fomentar a reciclaxe e facilitar a separación de residuos á veciñanza. O novo punto limpo móvil xa está listo para botar a andar polas parroquias de Ribeira. Trátase dun servizo itinerante que recollerá diferentes tipos de residuos para o seu tratamento axeitado, achegando así o reciclaxe á veciñanza e reducindo desplazamentos. Pois nada, estamos aquí un día máis en Ribeira presentando un novo punto de recicla que servirá para levar por todas as parroquias do noso municipio, como xa anunciamos todos ao principio do goberno, que as parroquias eran importantes e consideramos que isto é un punto importante para as nosas parroquias. O camión permanecerá aproximadamente entre 7 e 15 días en cada parroquia, movéndose progresivamente por todo o termo municipal. A intención é adaptarse ás necesidades reais de cada zona. Trátase dun punto limpo, móvil, que vai ir polas parroquias ao largo da temporada, creo que vai botar sobre 15 días, no? En cada parroquia, e vais ir movendo paulatinamente por todas. Dende o Concello lembran que esta iniciativa responde á crecente demanda cidadá e enmárcase na aposta pola sostibilidade e a separación selectiva de residuos. Sabemos que a veciñanza o demanda, que Ribeira pois é un concello que insta a iso, non? Comprobámoslo cando puxemos a fracción marrón, que milleiros de persoas pois asistiron, non? Ao concello a ter esa tarxetiña para conseguir iso, e incluso os composteiros que fixemos individuais para as hortas pois tamén o reclamaban. Ademais, o vehículo tamén servirá de apoio á Brigada de Obras e Servizos Municipais, optimizando recursos e creando sinerxias entre diferentes áreas. Este camionciño tan cuco que temos aquí vai estar agora no Concello de Ribeira, non só para levar pois o punto limpo móvil ás diferentes zonas que comentábamos, senón para tamén axudar na Brigada de Obras ou de servizos municipais a facer as súas tarefas, non? Dende o Concello agradeceron o traballo dos técnicos e colaboradores implicados no deseño e posta en marcha deste proxecto, que chega xusto unha semana antes dun cambio no goberno local. Este novo punto limpo móvil comezará a súa ruta nos próximos días, achegando o servizo de reciclaxe ás parroquias e facilitando así unha xestión máis sostible dos residuos en Ribeira.